Dende a organización agardaban convidados para esta cita, pero non tantos. Máis de 1000 persoas conseguiu congregar a primeira edición do Aquí Cántase, unha cita potenciada pola Asociación Maravallada e que conta co apoio do Concello. O fin deste evento é pasar un bo rato e cantar nas rúas de Pontevedra as letras máis tradicionais da nosa lingua. As cancións tradicionais galegas, coñecidas pola maioría da xente, non? Xa intentamos buscar cancións xa coñecidas e que toda a xente coñeza, que a toda a xente lle gustan, para que a xente tamén se implique máis cantándoas, non? Esta primeira edición do Aquí Cántase reuniu a xente de toda a provincia, a xente de toda Galicia que tiña ganas de pasar un bo rato. Bueno, porque me parece unha proposta moi orixinal e unha maneira de revivir o pasado e seguir fomentando este tipo de cultura. Pois genial, está todo o mundo contento, xuntos, a pasalo ben. Iniciativa moi boa, polo menos participa o pueblo inteiro, unha cousa moi boa. Moi bonita, la verdad es que sin saberlo lo estamos pasando estupendamente. O miudiño ou a rianxeira non puideron faltar nunha noite de cante da nosa música. Un Aquí Cántase que dende o Concello teñen claro que repetirán tras o éxito desta primeira edición. Ribeira, Ribeira,